Bueno, boa tarde a todas, moitísimas grazas por vir ao último faladoiro deste ciclo que fixemos desde o Concello para encher de actividades feministas este novembro. Este 25 de novembro nos planteábamos a pregunta inversa de por que non deixamos de contar mulleres que denuncian ou víctimas e nos poñemos a contar maltratadores, porque creíamos que traballar no foco e dar debate no tema fulcral, no tema básico do debate feminista era clave. E así nos axudaron todas as mulleres que foron pasando por estes faladoiros, dende a primeira con Ana Marcos, Siria Piñeiro, Macarena Baena, Mabel Lozano, con todas as xornalistas que as acompañaron, e fomos un pouquiño fortalecendo argumentos, traballando para intentar salir daqui polo menos un pouquiño máis esperanzadas, crendo que somos moitas xa que apostamos por chamarlle as cousas como se teñen que chamar, falar claro e continuar hacia adiante. E neste último faladoiro temos a sorte de ter dúas xornalistas coa responsabilidade de contar todo o que acontece no mundo tendo en conta nin máis nin menos que a máis da metade da poboación, que se di pronto, pero, aínda que pareza mentira, hai moitos medios que aínda non nos teñen en conta. Por eso eu quería agradecerlle a Carolina Neira, que este hoxe aquí, e, por suposto, a Claudia Morán, en representación de xornalistas galegas. Ela representa un colectivo de mulleres que, de algún xeito, se cansaron ou estaban fartas de estar falando do mesmo e decidiron poñerse mans á obra, e é un traballo que todas vos agradecemos moitísimo porque, insisto, as xornalistas ten esa responsabilidade de trasladar o que acontece sin esquecer o 50%, a máis do 50% da poboación, porque se trata de equidade, de igualdade de dereitos humanos. Entón, mil grazas, Claudia, por estar aquí, por estar sempre, porque te estás participando sempre nas mulleres que opinan son perigosas, en calquera debate, e vos amosades sempre dispostas a botar unha man, formando, traballando, e eu creo que é enriquecedor para todas. Mil grazas por estar. Por último, dar as grazas a todas as persoas que estivestes vindo os ciclos, que estivestes vendo as conferencias, o equipo de Igualdade, a Rosa Merchi, e tamén as persoas de Lingua de Signos que nos están axudando, grazas Raquel, Laura e non o vou a dicir ben porque é un nome moi complexo, Vidalia, Mima, a Vidalia, que nos estiveron acompañando e facendo que non esquezamos a ninguén en ningunha das actividades que facemos. Así xa vos deixo con elas. Mil grazas de novo por aceptar e acabamos este ciclo, pero quería recordarvos que o 25 hai que salir ás rúas porque os dereitos conquístanse nas rúas, pelexando, berrando, cada unha desde o noso ámbito de acción. Así que vémonos o 25 de novembro nas rúas de Pontevedra. Grazas. Bueno, pois graciñas, Anabel. Grazas en xeral ao Concello de Pontevedra, a todas as concelleiras que estades hoxe aquí. Grazas a todas e a todos por estar. Grazas, Claudia. Grazas a ti. E, bueno, un pouco como dicía Anabel ao principio, bueno, eu son Carolina, son xornalista, e estou super honrada de poder estar hoxe aquí neste último faladoiro da campaña do 25 de novembro do Concello de Pontevedra. Uns faladoiros, pois, que, como ben dicía Anabel, percorreron todo este mes con distintas convidadas do mundo do xornalismo e que, ademais, bueno, pois é un formato que tamén se fixo noutras campañas noutros anos e que serve, pois, eso, de faro e de espazo de reflexión de tanto do feminismo en xeral como neste caso concreto da violencia de xénero en particular. Introducía a Anabel, moitos seguro que xa o sabedes porque a campaña leva moitos días na rúa, porque seguro que asististes a outros faladoiros, que ás veces, as campañas o que temos que facer é precisamente cambiar o foco, non? E ademais desta vez fíxose cunha cousa que para min é como a materia de traballo de todos os que contamos cousas, ben sexa o mundo do xornalismo, ben sexan as institucións públicas, calquera tipo de sector ou de actor social que nos queira contar un relato, utiliza os números. E os números, pois como ben sabemos, os datos poden utilizarse de moitas formas e en función de como os utilicemos e da perspectiva que lles deamos, pois podemos contar unha cousa ou outra, non? E desta vez, pois, en vez de centrarnos únicamente nese dato horrible e que sempre nos pesa, que é o das vítimas da violencia machista, das mulleres asasinadas, que imos contando de cada vez que acontece un suceso,
Desta vez contamos ao revés, nos presentaron esa cifra tremenda de 12.976 homes que están condenados con sentencia firme nos últimos 10 anos en Galicia por violencia machista. Co cal, creo que eso de repente xa nos fai asentarnos da magnitude do problema do que estamos falando, polo menos visto desde outra perspectiva. E como vos dicía, no xornalismo, como comprenderedes, tamén esa creación do relato é super fundamental. Temos a sorte de que mulleres xornalistas, como é o caso de Claudia, decidiron, aparte do seu traballo diario, centrarnos un pouco ese foco para que a violencia de xénero non simplemente forme parte do día a día da media, senón que nos digan, non sei se isto se está abordando do mellor xeito e se o relato está sendo o que debería ser. Así que non me enrollo máis e, Claudia, agradecidísima de que esteas aquí. Vou vos presentar un poquinho unhas mini pinceladas do seu currículum para os que non a coñecedes, que seguro que moitos sí, pero como por contexto supoño que entenderedes, é xornalista, está especializada en xornalismo de relacións internacionais e na perspectiva de xénero. Ti defines que estás un pouco a pé entre os medios de comunicación e tamén na comunicación corporativa, que ollo que tamén hai moito xornalista traballando en comunicación privada, empresas, onde tamén hai unha responsabilidade tremenda cas mensaxes que se dan, que a publicidade e o marketing sabemos que é moi poderoso. Fixestes de todo, radio, prensa escrita, prensa digital, colaboras ou, xestionas determinados proxectos xornalísticos e aquí deixádeme que lle dea os parabéns porque en cuestión de un par de días, o sábado 22, estará en Bueu recollendo o Premio Joan Carballeira na modalidade de xornalismo, por unha reportaxe sobre os lumes que aconteceron este verán en Galicia, que é unha pasada de reportaxe e está dentro dun proxecto tamén moi interesante que ten, que vos convido, se non o coñecedes, a visitalo, que é Habitar o Baleiro, onde, con outros compañeiros de profesión narran, explican, fannos ver o mundo rural doutro xeito, non? Entón, así por poñernos un pouco en situación, é un último detalle persoal que é que, inda por riba, desto entereime así por chisme, é que o 25 de novembro é o aniversario de Claudia. Co cal, a verdade é que doble celebración e, sobre todo, ti dicíasme que non eras moito de celebrar o teu cumple, pero que, polo menos, o feito de que agora mesmo novembro estea asociado a algo que para ti é tan importante, tanto como muller, como activista, como xornalista, como que che daban, por lo menos, un motivo, non? Entón, quería empezar por aí, xa me calo, xa deixo falar a Claudia, por preguntarche un pouco eso, o sea, cando os días existen, axudan a que mediáticamente poidamos establecer no calendario un momento concreto no que falar dunha maneira máis repousada ou desde distintos puntos de vista do que se trata nese día, non? En este caso, o Día da Violencia de Xénero. Como ves? Ti crees que mediáticamente conseguimos que o mes de novembro a axenda mediática estea un pouco marcada pola violencia machista? Primeiro darche as grazas, porque de verdade que esta presentación estou abrumadísima. Grazas, por favor, Ana. É todo teu, non me inventei nada. Pero o cariño e o agarimo que me recibide sempre en Pontevedra, que é unha maravilla. Grazas a Anabel, grazas ao Concello de Pontevedra e a todas as que traballades pola igualdade no Concello de Pontevedra, o gallá todos os concellos e todas as institucións polo mesmo camiño e coa mesma intensidade. E respondendo á tua pregunta, Carolina, os días de 25 de novembro neste caso, 8 de marzo, son días necesarios e son días importantes, pero creo que xa chegamos a un punto que deberíamos dicir que menos, que conmemorar algo así, cando as mulleres segan a ser asasinadas, cando a partir desta semana pasada as mulleres deixamos de cobrar por esa fenda salarial que aínda existe, os teitos de cristal, pero tamén os chans pegañentos que están sempre aí. Entón, claro que son necesarias estas datas, claro que é necesario que nos lembren que temos que publicar opinións asinadas por mulleres, que contar con voces expertas, que facer reportaxes que redunden na importancia da perspectiva de xénero, na loita contra a violencia de xénero, etc. Dito isto, creo que non sirve de moito que durante estes días fagamos ese ultra esforzo nos medios de comunicación se o resto do ano non hai unha continuidade. O sea, non se trata de estar todos os días facendo reportaxes sobre igualdade e sobre violencia machista, pero sí tratar cunha transversalidade
de perspectiva feminista, perspectiva de xénero, chamémolo como queiramos, as informacións que publicamos nos medios de comunicación. E non só as informacións, tamén o contido de entretemento, porque tampouco aí se debería de perder o foco. No? E agora que vivimos tanto na cultura do entretemento, onde hai moita máis tertulia, programa, pim, pam, pum, reality e tal, que información e que xornalismo, pois creo que eso é de todos os días. Sí, de feito, logo preguntarei un pouco máis concretamente, precisamente polo traballo que facedes desde Xornalistas Galicia, porque, bueno, hai cousas que son moi evidentes, non? Digamos que, non sei se por sorte ou por desgraza, somos capaces de identificar mellor ese mal tratamento informativo dun suceso, pero hai outras cousas, como que estabas ti comentando agora, pois, informacións máis de entretemento ou cousas que pasan máis desapercibidas, pois, por exemplo, se teñen que ver co emprego ou con outro tipo de temáticas onde igual se non hai esa transversalidade, sutilmente, ao final tamén se está maltratando ou mal informando con respecto á igualdade, non? A igualdade, ao feminismo, á muller. Claro, é que hai cousas que son como moi flagrantes e moi sinxelas de ver, pero hai outras que están todos os días, que é iso que lle chaman micromachismos, pero que en realidade micro non teñen nada, porque o feito de estar soterrados fai que os interioricemos moito máis, porque non poñemos alerta, non nos salta alerta, entón acabamos absorbendo, incorporando e normalizando, non? E entón, non estou facendo unha crítica á banalización do que pode ser a televisión e tal, pero sí que eses contidos máis banais pódense facer tamén con perspectiva feminista e débense facer, porque que a tele ten unha responsabilidade tremenda, non? Hai un reality de convivencia nunha casa que estivo parado moitos anos, lembremos, porque hubo unha violación nesa casa. Claro, son unhas... Bueno, hai un señor que acaba de ser despedido dunha das grandes corporacións mediáticas despois de 38 anos nos que a súa exmuller levaba dicindo que era un maltratador. E só agora, neste momento, por unha entrevista publicada en El País, feita, ademais, pola corresponsal de xénero del País, todo isto estoupa, non? E por fin este señor sae da televisión. É Alessandro Lecchio, para que non o saiba, hai que dicilo, isto sí que hai que dicilo. Sí, sí, claramente, aparte de que, vamos, que non estamos desvelando nada o que distí, non? Que non se estea publicando estes días. De feito, un pouco neste sentido, non? Ti crees que cando son casos de xente tan coñecida, como é, por exemplo, este caso, non? Antonio Delate, Alessandro Lecchio, crees que poden incluso, porque ademais é o que distí, non? É case unha victoria dunha boa práctica, non? Cando que unha entrevista consiga ao final poñer en riba da mesa unha situación así, e na que fora Vox Populi, porque extrañaríame que isto lle collera de sorpresa de repente a toda a cadea na que traballa este señor, pero sí que é verdade que, bueno, pois facer unha boa práctica xornalística consegue un cambio, non? Sí, totalmente. É unha boa práctica xornalística nun medio de comunicación que, ademais, ten moitísima forza e moitísimo poder no Estado español. Entón, claro, dende ese punto de vista, sae, non? Pero tamén, ollo, 38 anos pasaron polo medio, porque eu lembro de ser menor de idade e imitar a exmuller de Lecchio co seu acento italiano dicindo maltratador e tal, cando eu era unha nena. E sen entender ben que era o que estabas replicando. Claro, sin entendelo ben. E iso era porque o vía a través da pantalla da televisión e o que se transmitía era unha imaxe de burla dunha señora que pouco máis que estaba mal da cabeza, que era unha histérica. Claro, como ten que ser unha vítima para poder ser considerada unha vítima, non? Que hai unha vítima perfecta. Bueno, de feito, isto logo probablemente vexamos exemplos moi concretos que nos axudarán tamén a aterrar todo o que falemos, pero que non podo evitar sacar o caso de Elisa Muliá, que ti tamén o traes despois, porque creo que foi moi canónico no sentido de como ten o que dicías ti, non? O sea, tamén nos pasou co tema da manada, que tamén foi, bueno, o tema de falar ou reflexionar sobre como ten que ser unha vítima tamén saiu moito en riba da mesa, pero neste caso creo que tamén foi, non? O sea, un exemplo paradigmático de como, ben, perfecto, imos ver cantos checks cumple esta muller do que eu considero, do que a media e a certa parte da sociedade considera que é unha vítima, e cantos non, para avaliar se consideramos seria ou non a súa denuncia, non? Claro, e que ademais, se custa tanto traballo que dende os medios de comunicación consigamos ofrecer unha información deste tipo con perspectiva de xénero, falando de que non ten que haber unha vítima perfecta, que as persoas temos contrastes, temos matices, e non por iso ten menos veracidade o que dicimos e o que denunciamos,
imaginade o que pasa coa cantidade de casos anónimos que pasan nas casas de todo o mundo, en todas as familias, eses maltratos que a propia familia non quere que vexan a luz, dos que non se fala, eses tabús, non? Pois claro, se estamos vendo con casos mediáticos e persoas tan coñecidas e con tantos apoios, pois pensemos tamén o que pasa na nosa propia casa, non? Claro. E ti falas de, bueno, falamos en xeral da necesaria transversalidade da perspectiva de xénero, pero por contra, digamos que ti especializácheste non? En perspectiva de xénero dentro do xornalismo. Entón, cal é a función ou, digamos, por que é necesario que alguén estea especializado nesto para que despois se poida aplicar dentro do traballo diario dun xornal, bueno, dun xornal ou dunha radio, dunha televisión, de calquera medio de comunicación, a hora de abordar, bueno, pues calquer tipo de noticia, e especialmente as de igualdade ou de violencia de xénero. Porque é rigor xornalístico. O sea, a perspectiva de xénero, a perspectiva feminista, é rigor. O sea, igual que hai que dar datos contrastados, que non podes publicar calquera cousa que che dixo calquera, tampouco podes publicar unha información ou contar algo sin esa transversalidade de perspectiva de xénero, porque que estamos comunicando para o conxunto da sociedade. E, ollo, a perspectiva de xénero non é só pensar nas mulleres, é pensar na igualdade, e que é unha cousa que ás veces pensamos que son cousas de mulleres, pero que a igualdade nos atinxe a todas as persoas. A todas as persoas. Todas as persoas saímos gañando se os roles de xénero impostos e patriarcais se desbotan, non? Porque hai homes que moitas veces saltan cando falamos de feminismo, de desigualdade, de fenda salarial, de que as mulleres, de que tal, dicindo que, bueno, pero nós que? Porque nós é que tampouco podemos chorar en público. E aí danche ganas de dicir, sí, eso é o que levamos contando dende o movimento feminista toda a historia, que é o mesmo sistema patriarcal que non permite que os homes amosen sensibilidade en público, con todo o malo que iso trae para a súa propia contorna e para sí mesmos, porque son seres humanos con sentimentos, non? Entón, claro. E ti por que crees, perdoade que vos estaba dando a tabarra con pendiente, que me acaban de avisar, por que crees que hai ese muro, ou máis que ese muro, ese rechazo, por que se notan tan alleos ao que distinon a un discurso que desde o minuto 1 estáos implicando e, sobre todo, tamén tratando de darlle beneficios a eles mesmos? Por que crees que hai ese rechazo tan absoluto e, sobre todo, creo tamén, neste momento, tamén na xente moza, o sea, nos homes novos, nos nenos, que tamén teñen ese rechazo tamén, bueno, estáse vendo, non? De que aínda se mantén esa retórica de non. Pois eu creo que non hai unha vontade real de escoitar e de poñerse no lugar das mulleres. Creo que cando se fala de desigualdade de xénero e de que as mulleres sofren a desigualdade dunha maneira brutal, antes hai un e que pasa comigo, non? Claro, a ver, para igualar os espazos, uns teñen que ceder espazos, eso é así, non? Eso é así, pero eso non ten por que ser sair perdendo, porque é en pos dunha sociedade mellor, non? Entón, ao final, creo que moitas das cousas veñen da ignorancia por non escoitar. Porque que eu vexo con persoas da miña propia contorna, con homes da miña propia contorna, que non teñen interese polo meu, cando o meu ten que ver co feminismo, coa perspectiva, porque iso son cousas nosas. Claro. Falábamoslo antes, non? Claro. Bueno, este faladoiro de mulleres para mulleres, é como, claro, no. Claro. E a min iso dame moita rabia, porque moitas das cousas que despois intentan debatir, claro, e que parten dunha ignorancia de cousas que para nós son moi básicas e ao final estamos un pouco cansas de ter que explicar sempre conceptos moi básicos que están ao alcance de calquera. Eu, persoalmente, estou bastante cansa, pero, bueno, teño que facer o esforzo e, como xornalista, teño que facer o esforzo coas miñas compañeiras e compañeiros dos medios de comunicación, sin que iso supoña lapidar a ninguén. O sea, nos intentamos facer dende xornalistas galegas denuncias públicas, pero sin sinalar a unha persoa en concreto, porque somos plenamente conscientes de que a falta de perspectiva de xénero e a falta de igualdade é unha generalidade nos medios de comunicación e que quen o fai ben a nivel medio de comunicación é unha excepción.
Unha excepción. E moitas veces que tamén falábamos que non sempre hai unha mala fe, senón moitas veces ese descoñecemento. Supoño que ese hartazgo foi o que vos levou en 2018, se non me equivoco, a fundar Xornalistas Galegas. Contanos un pouquiño, ti que eres membra fundadora, como, bueno, pois como xorde a asociación, que vos move, como decidides, mira, é que isto xa é insoportable, imos facer algo. Como nace Xornalistas Galegas? Pois foi no marco e no contexto da cuarta onda do feminismo que todas as mulleres vivimos a nivel mundial, a nivel global, máis neste bando occidental do mundo, por motivos obvios, no? Porque temos ese privilexio de poder protestar sin que de momento nos peguen un tiro e este tipo de cousas, no? A policía, digo. Claro, porque por poder sí que pode. Sí. E entón, claro, dentro do xornalismo coceuse pois un movemento moi baseado nos dereitos das mulleres xornalistas e comunicadoras polo tema da precariedade, o sea, o oficio do xornalismo é moi precario e é moito máis precario no caso das mulleres. Por qué? Pois polo que falábamos antes dos teitos de cristal, é dicir, non chegas ás altas esferas de mando dos medios de comunicación, pero tamén dos chans pegañentos, o sea, non saes da túa situación de mileurista. No, e claro, ao final, todas esas cousas acaban redundando en un malestar tremendo e as mulleres falamos entre nós porque, por sorte, eso creo que é unha cousa moi boa que temos a nivel de rol de xénero, no? É que normalmente, de feito, a violencia machista trata de atacalo directamente, que agora estaba me vendo porque antes, así en Petit Comité, falamos do libro de Lucía Solla, non sei se vos sona, Comer as flores, bueno, recomendadísimo, que prácticamente unha radiografía perfecta dunha relación tóxica, é unha das cousas que facía desde o primeiro momento ese home era apartar a protagonista da súa mellor amiga, da súa contorna, de entre mulleres, pois o que diste, non? Que falamos, e cando falamos, pois identificamos problemas. Totalmente, intentando enfrontala, ademais, coa súa mellor amiga de toda a vida. O sea, bueno, pois son prácticas comuns, non? E que moitas recoñecemos. Entón, ao final, claro, é que son cousas que te levan a unirte, formando parte dun mesmo colectivo, dun mesmo sector, e logo tamén o trato que recibimos, porque, bueno, as mulleres comunicadoras, igual que outras profesionais, pero nós, polo tempo que estamos metidas nun medio de comunicación, nunha redacción, e o tempo que compartimos tamén coas fontes informativas, fora e tal, sufrimos un montón de comentarios, situacións ultramachistas, ultrasexistas, cando non de acoso sexual e de agresión sexual. E eu non pararei de lembrar nunca, porque un día abrín a espita, e agora xa sempre o conto, que eu acababa de ser becaria nun medio de comunicación e un compañeiro moito máis maior que a min, unha fin de semana, mandoume unha foto súa de WhatsApp na que se lle notaban as súas partes. E eu naquel momento quixen convencerme de que era unha cousa inocente, que non se decatara, de que se fotografiaba as pernas e de que tal, pero co tempo fume decatando, e teño esa foto guardada, fume decatando de que esa foto non tiña nada de inocente. No? E vexo agora, co paso do tempo, costoume velo. Sí, bueno, porque supoño que moitas veces non queremos creer que nos está pasando, non? Sí. O sea, que como é tan burdo xa chegado o momento, e ainda que sabemos que existe, bueno, cando te pasa, hai un shock inicial, non? Como para asumir que, bueno, pois que te está pasando, e como tes que actuar ti frente a eso, non? Porque que volvemos outra vez a moitas veces a analizar a vítima e demais, que tamén logo se reflicte nas pezas xornalísticas que saen desas análises, non? En plan de que fixo, que non fixo, porque actuou desta forma ou porque actuou desta outra, cando ninguén somos donos do que facemos cando nos pasa algo traumático como isto, non? Total. E dentro de Xornalistas Galegas, pois eso, un pouco te adiantabas antes, que o que facedes é como unha radiografía constante, unha auditoría constante do que vos vedes nos medios. Pero antes de preguntarte especificamente por iso ou por algúns casos, sí que me gustaría saber se ti como xornalista, antes de chegar a crear Xornalistas Galicia, porque para que alguén audite algo, antes ten que ser consciente da existencia dese algo, non? Se ti no teu traballo tiveches algunha situación na que ti tiveras que redactar ou tiveras que, tanto se fora unha peza túa redactada por ti mesma, na que te quixeran cambiar o foco, o enfoque ou a forma de tratar a violencia de xénero ou de igualdade ou de feminismo en xeral, ou se ti nalgún momento te viste na situación de ver unha peza do teu propio xornal ou radio ou demais coa que non estiveras de acordo e que, bueno, que podías facer nesa
nesa situación. Sí, por suposto que me pasou dende o principio, claro. Non sei se nunha peza de violencia de xénero, pero dende logo machistadas varias de ver compañeros e compañeiras facendo e que non sabes como abordarlo, porque digo yo, non yo digo, vai Claro. parecer mal, vanme votar, que eu aquí acabo de chegar, son Precariedade de novo. exacta, precariedade de novo, etcétera, non? Entón, sí, claro que me pasou, e por suposto comentarios e ambientes, porque de verdade que eu teño estado en ambientes laborais moi chungos, perdoade que empregue a palabra chungo, pero é que de verdad É que, bastante- é o que me sae, Claro. chungos, o sea, de señores pululando pola redacción e facéndonos comentarios deleznables, sexistas, paternalistas, por non decir ás veces groseiros, vale? E isto témolo que aturar. E agora estáme pasando que esa atención que me daban os señores de 50 para arriba, 40, 50 para arriba, cando eu empecé e que tiña 20 e poucos anos, agora xa non me dan, porque agora xa hai outras que teñen 20 e poucos anos e eu xa quedei maior. Vou facer 35, que tampouco son tanta maior, pero tamén o noto, que quedei maior. E é que é impresionante. E ollo, que non teño ninguna envexa eu, gracias que me librei desa lousa, no? Pero sí que me decato de cousas Claro. que eu aceptaba e das que eu me... Ai, Claro. mira canto caso me fan, e non me facían caso por ser unha boa profesional, Claro. sino porque era nova e supoño que me consideraban atractiva ou normativa, non? E o triste que ver que esa lousa queda que ti dis, polo menos librei meu, pero... O sea, carga sobre outras que veñen detrás. Sobre outras, efectivamente. Tampouco yo desexas ás outras. Claro, sí. Claro. Hai unha parte que tamén traballades moito precisamente, bueno, pois desde Xornalistas Galicia, que é a creación de unha serie de guías, de boas prácticas, que vos, pois con todo o voso corazón e as vosas ganas mandades aos medios, cero gracias, moitas veces non se aplican. E falábamos un pouco de por que pasa isto tamén, non? Tamén bueno, analízase, non, en que tipo de seccións dentro dos xornais ou dentro dos informativos se inclúen as informacións de violencias machistas, pero logo, sobre todo, de quen as escribe, non? Cando entramos no mundo dos sucesos, bueno, nas redaccións ten un olor concreto, o sea, podes ulir ese tipo de seccións. Normalmente son homes moi maiores que levan moito tempo no oficio, falabas ti tamén das fontes, que tamén poden ter ou non ter absolutamente nada de perspectiva de xénero, quero dicir, que reto vos atopades aí tamén? Todo. Todo reto. O sea, ti falabas desa guía. Esa guía editámola 3 anos seguidos para enviala aos medios de comunicación co gallo de 25N, ¿no? Que eran que non facer e que si facer, ou como facelo mellor, ¿no? Nunca, como ti dicías, ningún grazas, ningún... nada. O sea, ignorancia total. E é durísimo constatar que as que agradecen ese tipo de cousas, eses xestos, xa o saben e xa o fan e xa o practican, non? Os medios de comunicación hoxe sálvanse grazas ás mulleres xornalistas, sempre son mulleres ou homes que consultan con mulleres, mulleres feministas que están convencidas de facer unha información con perspectiva de xénero, de facer unha información xornalística, con rigor. Vale, pensando na sociedade e en a quen nos diriximos. Entón, retos é que todos, porque cando criticas algo dun medio de comunicación, xa nos pasou moitas veces de recibir unha mensaxe ou unha chamada da persoa autora absolutamente alporizada, que por que criticades isto, que intentando que borremos o chío, e é como, mira, é que non mencionamos o teu nome, Claro. é que ti asinaches unha peza que pon crimen pasional. E que, claro, nos Que o problema colgamos a igual captura. non é noso. Claro, o sea, o problema non é noso, o problema é que nos estamos poñendo un exemplo e vai a unha asinatura túa con ese titular. Entón, entendemos que ti te sentes cómodo con ese enfoque, ¿no? Si non, pois, ¿no? Sí, bueno, para hai atrás, maneiras de retráctate, firmar corrixo. xornalísticamente, ás veces podes firmar como redacción ou podes, bueno, Exacto. tirar de siglas, cando tristemente, pois, bueno, sabemos que temos xefes como ten todo o mundo, non sempre, bueno, pois podes facer o teu propio enfoque e normalmente aí tratas de preservar a túa firma, non? Sí. O que di Claudia, se opós, bueno, normalmente que ti estás orgulloso da túa información, non? Digamos. Trouxen varios exemplos que veremos despois,
rapidamente, porque son moitos, Sí. onde veredes casos reais de cousas que pasaron nos medios galegos. Sí, O sea, de feito, mira, veme xeña que digas o dos medios galegos, logo vemos o tema dos exemplos, porque eu tamén truxen algúns para tratar outra cousiña, pero sí que porque falábamos de que bueno, estivo aquí, tivemos unha sorte tremenda de ter a Macarena Baena, que é a responsable do Departamento de Igualdade, bueno, do portal de Igualdade da Xencia F, que estivo con Diana. E, bueno, ela sí que é verdade que igual podía falar desde unha perspectiva máis nacional, de medio de tirada nacional e demais. E, bueno, comentábame Claudia, eu isto non o sabía, sí que o sabía neste caso, pero porque coñecía a ela, pero que hai algúns medios, pois como el diario.es, non sei se El País, el país, sí. tamén, non? Que teñen unha figura dedicada precisamente a facer como ese traballo de perspectiva de xénero nas informacións que se fan. E RTV... Radio Televisión Española. CRTVG, no. Vaya. Bueno, non sei como se chama, É que- agora xeron CRTVG, pero no. Ah, no? No. Ah. Bueno, porque ahora cambiaron o nome da Bueno. corporación, pero... A Televisión Pública Galega, a Radio Galega, pero sí que dicíamos, ben, eso vémolo en grandes medios, medios de tirada nacional, que pasa a nivel local? E a nivel local falo a nivel galego, non? Ti dicías, me está todo por facer. Está todo por facer, o sea, pero bueno, curiosamente no xornalismo local sí que me gustaría destacar que así como hai xente que leva toda a vida facendo o mesmo e que non nos vas sacar daí, volvemos aos xornalistas de sucesos de toda a vida, de poñer crimen de paixón, de poñer casa de citas, de poñer clientes, bueno, en fin, ¿no? Señoritas de compañía, o sea, bueno, poñer cousas que xa... É que xa ten que ser difícil escribir iso Sí. neste momento, non? Sí, pero son xa automatismos, que Sí. leva facendo eso toda a vida. Sí. Que lle importa que veña unha xornalista nova agora a dicirlle mira, eso é unha machistada tremenda e no, é que lles dá igual. Igual se vai a policía e lle lo di, empezan a tomarlo en conta, pero a policía, bueno, as forzas de seguridade do Estado tampouco teñen de todo incorporada a perspectiva de xénero. Entón aí temos un problema, porque se ti lanzas unha nota de prensa poñendo casa de citas, Claro. E son as fontes institucionais das que claro. tamén beben estes os xornalistas. Claro. Quero dicir, ao final, ti como fonte, eu traballo nun concello tamén, nun gabinete, e ao final ti tamén tes unha responsabilidade coa forma na que mandas a información de cara aos medios. Ao final, ti Sí. tamén eres un altavoz non só para a cidadanía, senón tamén como correa de transmisión cara aos medios de comunicación. Sí, pero que eso, ¿no? Que aparte de que existen eses señores de toda a vida e tal, tamén no xornalismo local hai que dicilo, e seguramente ten que ver coa relación máis estreita que tes co territorio e coas persoas que a poboan, hai boísimas xornalistas con perspectiva de xénero. Por qué? Pois porque teñen un compromiso coa súa xente e Coa súa co seu comunidade. territorio, coa súa comunidade. Entón poñen moitísimo máis esforzo en coidar a información. O mellor non teñen a perfecta perspectiva feminista, nin son conscientes o mellor de que a están aplicando, pero están tendo moito máis cuidado coa información. E seguramente tamén unha permeabilidade brutal o que diste no social, non? Porque, bueno, o Claro. xornalismo local, aínda que moitas veces o temos como irmán pequeno ou non o valoramos o suficiente ou incluso Claro, é que é pois difícil tes un impacto brutal. Claro, é que é difícil que se ti traballas nun xornal onde cobres unha área comarcal eminentemente rural, pois que teñas unha perspectiva superpaternalista coas mulleres que viven nas aldeas. Claro. É que é complicado, e sobre todo se ti ademais es desa zona. É que non, claro, ti sabes que esas mulleres non están por debaixo de ti porque te ensinaron todo. Exactamente. ¿No? Sí. Entón, claro, e gustame reivindicalo. Ah, por certo, e agora que falaches de Macarena Baena, hai unha cousa que quería ter dito ao principio e non dixen, e é que hoxe, non é 25 de novembro aínda, pero é 20 de novembro, e precisamente en E Feminista publicaron hoxe que se fan hoxe 50 anos do inicio da reconquista dos dereitos das mulleres, porque a morte dun dictador foi para nós o inicio dun camiño moi importante que levamos percorrendo e medio século despois aínda non o culminamos. Así que hoxe é unha data importante para nós. Unha data na que tamén ves meter perspectiva de xénero porque tamén Sí. é importante mirala desde ese punto de vista. Sí. E claro, ti agora dicías eso, casa de citas, tal, non, cousas que nos sonan como super antiguas, como se non existiran agora. Pode parecer que este faladoiro estamos falando de que, bueno, pero cambiaron un montón as cousas, claro, isto é do típico, o sea, do xornal de antes. No.
O sea, desde Xornalistas Galegas, outras cousas que facedes son informes que tamén vos convido a mirar. Na web de Xornalistas Galegas están colgados e son de libre consulta. E tendes un informe facendo un pouco unha panorámica do 2024 de como foi ese ano en canto ao tratamento da violencia de xénero e deste tema nos medios, non? E ainda que logo faremos así unha batería de exemplos chulísimos, eu quedei así con varios simplemente para que sexamos conscientes de que eso foi no 2024, hai un ano, non? Un joven de Zaragoza paga caro das relaciones sexuales con una novia a la que doblaba la edad. Es decirle, joder, chiqui. Hablan los clientes de la prostitución. Pago por sexo, pero no soy un bestia. Acude a Lula alegando que fue violada tras subirse a un coche con un gasolinero que acababa de conocer. O sea, cando vos atopades con todo isto no 2024, facedes toda unha panorámica e tendes estes exemplos, non hai unha certa sensación de frustración e de pesimismo? Total. O sea, ás veces parecemos un grupo de, non sei, de desafogo, sabes, porque necesitamos botar todo fora da carraxe que nos produce ler estas cousas aínda a día de hoxe, non? Pero sí, aparte deso, de desafogarnos, analizamos ben a información, lémola ben, por dentro, por fora, analizamos ata que punto é pleno descoñecemento, ata que punto hai mala fe, ata que punto non hai por onde collelo, etc. No? Si esa persoa xa vai... É reincidente. É reincidentes e tal. Analizamos moito as cousas, que hai xente que nos critica moito e non se decatan de que hai un traballo gordo aí detrás. Era o que che ia preguntar e o que ia comentar. Ao final, este traballo é totalmente altruísta, pola vosa claro. parte, entende? E, de feito, tan altruísta que non damos e de todo o que sacamos, o sea, é que non chegamos nin á metade das aberracións. O sea, todo o que sacamos é porque algunha das compañeiras que formamos parte dos grupos de traballo envía información, acabo de ver isto, non pensades que estamos todos os días facendo un barrido polos medios, é que se fixéramos iso, o que atoparíamos. O que atoparíamos. Creo que a situación mellorou un pouquiño, pero creo que, por desgraza, mellorou un pouquiño porque saben que estamos nós e asociacións como a nosa. Que hai alguén mirando, non? Claro, claro. Algúnha vez, por ser superutópica e esperanzadora, vos chamaron de algún medio pedindo algún tipo de asesoría ou de axuda para, oye, pois gustaríanos que nos, bueno, pois que nos derades ese, porque vos tamén neste informe dades pautas ou dades opcións de mellora para que as informacións sexan distintas. Houve algunha vez algún tipo de contacto nese sentido ou non? Pode que algunha persoa se puxera en contacto, pero, dende logo, o máis non é iso. O máis é que te ignoren olímpicamente ou que te chamen indignados porque criticaches a súa peza públicamente. E polo menos, porque estamos falando moito dos xornalistas, non, dos creadores do contido, pero crees que nas lectoras e nos lectores hai un cambio de perspectiva? Ou non? É que eu creo que iso vai por barrios. O sea, falábamos antes, non? Estamos convencidas que somos normalmente, que somos normalmente as que imos a este tipo de faladoiros, as que leemos cousas con perspectiva feminista, as que... Logo hai xente nova, mulleres novas, que están moi concienciadas co tema e que creo que sí que reivindican tratamentos non sexistas ou, bueno, pero ao final a maioría da xente eu creo que o que identifica máis é o flagrante, claro, non? O bestia, cousas bestias que imos ver despois. Pero non, claro, non fiar fino, non? Xa, os matices son máis difíciles de identificar. Eso é máis difícil de identificar. E, sin embargo, como a chuvia fina, que claro, tamén cala. Claro, agora, a poboación non é parva, o sea, non estou dicindo iso. No, pero claro, se a perspectiva de xénero é educación, e falta educación con perspectiva de xénero, claro, non podemos esperar que a poboación sexa superanalista e tal. Moitas veces dicimos que os medios de comunicación teñen que ser o reflexo da sociedade. Non. Os medios de comunicación teñen que ser o exemplo para a sociedade, porque senón, que tipo de servizo público estamos dando? E aquí da igual que sexamos medios públicos, medios privados, tanto ten. O servizo público ten que estar sempre aí no horizonte. Ten que ser como a túa guía. Se non, que estás facendo? Estás facendo xornalismo? Que estás facendo?
En un momento no que as cousas disfrazadas de xornalismo que non o son, bueno, campan as súas anchas. Sí. De feito, por ir pechando un pouquiño, antes de facer un repaso a eses exemplos que creo que tamén sirven para cristalizar todo o que fomos falando nesta hora, e que gustábame rematar preguntándoche precisamente por ese tema da mocidade, non? Falabas de que hai, mulleres, afortunadamente, moitísimo, quizá máis concienciadas do que eu mesma podería estar na miña época do instituto. Falábamos antes de que o feminismo tamén axuda a evolucionar e que sempre estamos como en constante revisión. Eu acórdome creo que foi o primeiro, pero agora xa dubido, de mulleres que opinan, que creo que Fernanda Tavares, que foi, ela dicía non que temos dereito a un pasado machista, non? Totalmente. Nos mesmas. E a ser mediocres tamén. E a ser mediocres tamén, que eran as dúas cousas para enmarcar. Pero dicía por eso, non? Porque é normal que, que agora sí que parece que hai unha parte das nenas, das mozas, que sí que teñen quizáis un poquinho máis de concienciación nese sentido, pero que falábamos antes, non? Sí que é verdade que tamén hai un retroceso importante ou un reto importante cos mozos para chegar a eles. A miña pregunta é como podemos, desde os medios de comunicación, chegar a esa horquilla da sociedade, non? A nivel de idade, que sobre todo campa moito nas redes sociais, onde os discursos machistas, negacionistas e demais teñen moitísimo arraigo, están moi constantemente en riba. Como chegamos desde os medios a esa xente? A ver, é que eu creo que temos un problema porque os medios de comunicación chegaron tarde ás redes sociais. O sea, hai moitísima xente que leva máis de 10 anos, 15 anos, dedicándose a tope ás redes sociais cando aínda non existía Instagram, nin X, nin tal, e que levan comendo a torrada a rapazada máis nova, dende o principio, con contidos. Ollo que ahora se habla mucho de los contenidos. Contidos que poden ser información, non información, algo, como ti dicías, que parece información, pero que en realidade non o é desinformación ou espectacularización, que iso fai moito dano. Mensaxes con nesgo, clarísimo. O sea, unha serie de cousas que, ao final, os medios de comunicación están chegando agora ás redes sociais, a adaptar o contido informativo a alguén que sae nun vídeo de 1 minuto, chun, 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 las noticias del día, non? E se despois queres afondar, vas ti e afondas naquelas que máis te interesan. É tristísimo, porque é dedicarlle moi pouquiña atención, pero vivimos nese mundo de economía da atención, non? E ao final, co tema da perspectiva de xénero e tal, é que iso ten que estar aí. Entón, se os medios de comunicación chegan tarde ás redes sociais, e aínda por riba non chegan con perspectiva de xénero, non o estamos facendo nada ben. Entón, os medios teñen que gañarlle a partida a todas estas persoas que, ademais, están gañando diñeiro mandándolle mensaxes misóxinos á rapazada, porque están gañando diñeiro, moito diñeiro, e hai que sprindar por aí, pero para iso hai que apostar, Para iso hai que apostar. E aí, si queres, entramos no modelo de financiamento dos medios de comunicación. Como se financian os medios? Porque os xornais non venden xornais. Outro melón. Claro. Entón, claro, ten que haber unha aposta decidida porque os medios de comunicación sexan rigorosos, que fagan xornalismo e que teñan perspectiva de xénero. Si espertamos con 4 xornais adornados cunha capa que é unha falca publicitaria, pois o mellor non son medios de comunicación. O mellor están sendo pagados por determinadas persoas que te están limitando, que te están acotando. E aí temos un problema. Ese ao principio falábamos de importante que son os relatos, cando os relatos os marcan, quen che paga, porque isto é así de sinxelo. E unha figura, que non o dixen, pero unha das reivindicacións que temos en Xornalistas Galegas máis forte, unha figura que vele pola perspectiva de xénero de maneira transversal nos medios de comunicación. Como ti dicías, existe en eldiario.es, existe en RTV, existe en El País. Bueno, pues hai que incorporala a todo. A todo. Enlázame moi ben eso coa última pregunta que che quería facer antes de ver os exemplos que falábamos antes, que é eso, xa que estamos así a piques de que arranque o Nadal,
Que desexos tendes desde xornalistas galegas ou que lle pediríades aos Reis Magos ou a Palpador ou a quen sexa para o ano que ven, non? Ou de cara un pouco a tratar de que a igualdade de xénero e o seu tratamento mediático, porque, bueno, a igualdade de xénero, e por sorte, vese nestes faladoiros e vese en todas as campañas que fan desde o Concello, que se pode abordar desde 1000 perspectivas. Bueno, desta vez tocou nos falalo un pouco máis desde o sistema mediático. Entón, bueno, desde ese sentido, que carta farías aos Reis Magos? Pois para non dicir algo excesivamente generalista, eu diría que os medios de comunicación fan unha aposta forte e decidida polas redes sociais, porque como nos informamos maioritariamente a poboación e cada vez máis, e que a perspectiva de xénero, por suposto, estea sempre presente aí. Porque aí imos chegar á mocidade, pero tamén imos chegar a todo o mundo, ao público generalista. E iso ten que estar aí, ten que existir. E, por suposto, máis perspectiva de xénero e máis pezas sobre feminismo e sobre dereitos e igualdade fora do 25 de novembro e do 8 de marzo, claro. Claro. Pois, bueno, eso queda anotado. Oxalá, pero, bueno, é verdade que sendo realistas costará, non creo que sexa do 2026, pero, bueno, polo menos ir resembrando semilliñas pouco a pouco. Entón, agora, se che parece, un pouco para que vexades, pois eso, Claudia, trouxonos, xa fixonos un resumo. Eu voume levantar para que vexades ben, voume sentar aí mentras, e así contaslle ti un pouco eso, exemplos do que estivemos falando. Nada, isto parece un vídeo, pero non é, pero seguro que todas ou casi todos recoñecedes que Ana Orantes, que é unha muller que denunciou nun programa de televisión en Canal Sur que o seu home a maltratara toda a vida dunha maneira durísima e uns días despois foi asasinada de maneira terrible por el, pero o seu testemunho axudou a concienciar a xente e os medios de comunicación co tema da violencia de xénero. O sea, non todo vale. O sea, a violencia de xénero existe, aínda que agora intentan dicir que non existe, non? Foi un precedente importantísimo. Acabo de estar nunhas xornadas en Cádiz, xusto agora, na rúa Ana Orantes, que me pareceu super emocionante que tivera unha rúa ali. Bueno, que fan mal os medios de comunicación coa violencia de xénero? Moitas cousas. Entón, podemos ver o de sempre, non? As mulleres morren, muere a manos muere degollada a manos e esta capa del Correo, que foi unha cousa, Ana Belén es la víctima 26 este año e ya no va a poder divorciarse. Bueno, son cousas, la muerta de Lugo, este tipo de cousas, ¿no? Bueno, delirios totales, para non falar de violencia machista, muere un vecino de Brión que se prendió fuego en su vehículo con su mujer dentro. Aparte é difícil ata redactar este titular, O sea, non é sin querer. Isto é brutal, isto é do 2017, 18, bueno, por aí. Temos a Declaración de Compostela, que está aprobada dende hai moitísimos anos, que di, por exemplo, que hai que evitar estereotipos, prexuizos e que os malos tratos non son froito dun feito pasional, que son un delito. E logo atopamos isto, que era o exemplo do que vos falaba antes, non? Una amiga de la asesinada en Algeciras fue una víctima colateral, la hipótesis del crimen pasional gana fuerza, ¿no? E además que arranca prácticamente así, ¿no? Celos, despeito e, como falábamos, o tema do crime de paixón, ¿no? Le dieron celos por unos WhatsApps, se trataría de un hombre enamorado de la mujer y que cometió el homicidio por despecho. Claro, mercamos absolutamente este tipo de cousas, ¿no? Banaliza a violencia de xénero. Se salta el alejamiento para decirle a su ex adiós, amor mío, y le imponen 8 meses, ¿no? Descafeinamos o que pasou, ¿no? Las víctimas de violencia sexual recibirán ayudas económicas con un simple informe del servicio social. Esa palabra simple debería de haber alguén que dixera esa palabra no, ¿no? Pero non existe. Máis Declaración de Compostela, tratamento especializado, ¿no? Da violencia de xénero, cunha perspectiva interdisciplinar. Bueno, pois atopamos cousas como que el lado oscuro del verano hace que haya más agresiones sexuales y más sumisión química, porque el verano tiene un lado oscuro, ¿no? La volcánica relación que mató a Lourdes, una relación volcánica, o sea, no... Bueno, isto non sei se o lembrades que este home asasinou as súas neniñas para facerlle dano a mamá. Y preguntaba si el correo gallego se influye en la luna. Tomás Jimeno se llevó a sus hijas y David Oubel mató a las suyas en 2 días de plenilunio.
E, por suposto, sacamos o lado bo dos agresores, ¿no? El autor confeso de la muerte de Mariana Chavero, un agricultor amante de los caballos. Súper interesante, ¿no? Bueno, este profesor suspendido da Universidade de Santiago de Compostela non son un violento, nin son un maltratador, nin son un machista. E aí queda, ¿no? A toda páxina, 3 liñas de titular, 5 columnas. Cando a declaración de Compostela nos di que o agresor é o único responsável do acto violento, atopamos que el presunto agresor principal de Samuel Luis estaba cegado por su novia. Estaba cegado por su novia. Los allegados a la pareja dicen que ella es follonera y altanera. Y hacía parkour. Y a él le gustan los coches y hacía parkour. Bueno, va por Dios. Es que el deporte nos vuelve locos, tarumbos. O agresor e a veciñanza como fonte. Pois igual unha fonte informativa, a veciñanza non é. Saludaba todos os días. Muy bien, señora. Pues muy bien. Telecinco habla con el Guardia Civil de la Manada, unha vez que xa todo estaba como sabemos. Bueno, falar, ¿no? Úsalos a eles como fonte, estálos validando como fonte, estás dando como unha defensa a toda a pantalla, ¿no? Estaban siempre juntos, eran como la Virgen y San José. Y la mató el Espíritu Santo, por lo tanto, ¿no? Bueno, ter en conta as fontes expertas, cousa que nos medios de comunicación e cos ritmos da redacción xa vos digo eu que se non tes unha persoa experta de man non chamas, desbotar testemunhos de fontes espontáneas cando non acheguen datos relevantes e o foco cando poñen nelas, pero ao revés, non como vítimas. Enseña los pechos a la policía de Vigo para impedir que arresten a su maltratado. Bueno, pues adelante, ¿no? Por tu culpa, por tu culpa. La acosada que no pidió ayuda. Lembraredes este del Español, la vida normal de la chica violada en San Fermín, que isto ademais fíxose a raíz duns detectives privados contratados pola parte acusada para vigilala e demostrar que tan mal non estaba. Una de las menores aceptó tener sexo para no ser violada. Bueno, en fin. El 80% de las mujeres asesinadas durante el 19 no había denunciado, ¿no? Ese foco siempre en la denuncia y que no ponen la denuncia y non tanto en por que as mulleres non denuncian, ¿no? Imos ver por que as mulleres non denuncian e como está montado todo este sistema, ¿no? Bueno. Putañeiros ou clientes. A palabra putañeiro é como que dá medo, putero, dá medo poñela. Pero é así, se a buscades no dicionario, aparece perfectamente a definición, ¿no? Y el cliente, los hombres acostados por prostitutas y los clientes de la prostitución, como te decías, pago por sexo, pero no soy una bestia. Por esto recibimos indignación. Una noche de sexo, whisky y cocaína dejó sin un diente a una mujer en un piso de citas. Pues nada, fue la noche de sexo, whisky y cocaína. La culpa fue del cha-cha-cha. ¿Cómo representamos a las mujeres prostituidas, no? Que lembremos que a gran mayoría son mujeres prostituidas por proxenetas, ¿vale? ¿Por qué se recurre a la prostitución? El estudio que desmiente lo que pensábamos. Sabedes o que é o clickbait? Eses titulares que non che explican nada, pero parece que che van contar unha cousa para que cliques. Pois aí o tedes. Bueno, no tema da prostitución, o que di a declaración de Compostela, ¿no? Que hai que ter tamén un compromiso activo porque é violencia de xénero, vale? E tamén obviar emprazamentos en páxinas ou bloques informativos destinados aos sucesos. A violencia de xénero non é un suceso. Un suceso é unha cousa puntual, excepcional. A violencia de xénero é unha maquinaria brutal que acaba coas vidas, xa sexa porque morren ou porque acaban mortas en vida, de moitísimas mulleres e de crianzas. Sucesos, tendencias, esas secciones onde adoita aparecer o tema da violencia de xénero, ¿no? Una persona educada y sin ningún rasgo violento, como víamos antes, padre adorable. Bueno, esta colouse, debía estar ali. Xa o veis, pero evitar sensacionalismo, morbo e dramatismo. Las bolsas con los restos mortales de... Que isto é, o sea, son cousas que, de verdad... Lembraredes que o Land Rover levou de sorpresa un mozo para sorprender a súa ex, para recuperala. Resultou que era unha situación de maltrato, de violencia de xénero, e aínda que non se emitía en directo, alguén decidiu que o programa se emitía igual. E ala foi, non? O mesmo en el diario Patricia. Bueno, cando intentamos facer espectáculo,
sin saber, ¿no? Hai que tener moitísimo cuidado. Ahora, serve de algo denunciar as informacións que abordan incorrectamente a violencia de xénero? Preguntábame Carolina que sensación temos nós e tal. Bueno, pois ás veces sí, porque ás veces denunciamos e acaban transformando la muerta de Lugo, que por desgraza foi en papel, e eso xa sabedes que non se pode cambiar, por la mujer asesinada en Lugo fue. El asesinato de María Laje, consecuencia de la feminización de las funciones militares y policiales, una rectificación y depuración de responsabilidades. Estas cousas seguen pasando, vale? Seguen pasando. As tan flagrantes como a de abaixo, pois non tanto, pero estas cousas seguen pasando. Entón, serve de algo denunciar? Sí. Se vedes algo así nos medios de comunicación, denunciádeo. Etiquetádenos, que nos enteremos nos tamén, porque nos interesa moitísimo que este tipo de cousas desaparezan. E, bueno, unhas pouquiñas de conclusións de todo o que acabamos de dicir, Carolina e eu, e a conclusión final, compre perspectiva de xénero nos medios de comunicación. A perspectiva de xénero é xornalismo. Sin perspectiva de xénero non hai xornalismo, nin hai contido que valga. Así que, nada, moitísimas grazas polo vosso tempo, pola vosa atención, e se tedes alguna pregunta, pois eu encantada. Sí. Pois, Claudia, mil gracias por todo, bueno, mil gracias por esta hora, mil gracias polo teu traballo, mil gracias pola túa implicación, porque volvemos a recordar que todo o traballo que se fai desde xornalistas galegas é puro activismo, o sea, querer facer do xornalismo unha profesión mellor e do mundo un lugar mellor, para as mulleres especialmente. E nada, eso, graciñas tamén ao Concello de Pontevedra por organizar o faladoiro, e eso, abrimos turno de preguntas, así que adiante. Eu creo que vou facer a pregunta que levo facendo nos faladoiros insistentemente e que me consta que Eva Vilaverde tamén fai. Como é posible que teñamos tan presente o caso de Rejón, con todo o forte que é e o grave, e pase desapercibido o caso do conselleiro? Tendo responsabilidades de goberno. Como non poñemos de exemplo iso? Eu creo que hai dúas cousas clave. A situación dos medios de comunicación en Galicia, que non é única, nin exclusiva, pero, señoras e señores, temos un problema grande en Galicia cos medios de comunicación e a Xunta, públicos e privados. Entón, claro, estamos falando dun conselleiro que fai moito dano ao goberno, e ao conxunto do goberno. Entón, todo isto, pois sí, hai un silencio moi gordo, non? E segundo, e está moi relacionado, Íñigo Errejón é un político de esquerdas que lle levan tendo ganas políticos do outro lado e de outros signos do espectro pois moito tempo. Entón, seguramente é máis fácil, e non o foi, porque eu levaba escoitando o run de Errejón moitos anos nos movementos feministas, nos círculos. Pois seguramente era máis fácil que saíra o de Errejón antes. Pero sí, eu creo que en Galicia temos un problema grande de medios de comunicación, de como están financiados e da influencia grandísima que ten o poder político, claro. Sí, eu aí a verdade é que non teño... Sí, igual Ana Rosa non, pero sí que é certo que Ferreras poderían facer moito máis ruido con isto, non? O mellor é tamén porque o signo político da vítima non é do gusto de todo o mundo. É que eu creo que por aí tamén vai, non? Cando falábamos ou analizábamos das víctimas que son perfectas. Neste caso, o que se fixo foi unha aberración, porque filtraron o nome da víctima precisamente saltándose todo, calquera código, para que ou está relacionado co mundo do espectáculo tivese menos credibilidade. Pero xa non falo solo do caso, sino da reacción posterior, da despedida e demais, e a min, eu sei que estamos pesadas con este tema, pero é que me parece que dende o feminismo institucional, cando as institucións tiñamos avanzado algo, ou de algún xeito nos puxemos de acordo en algún mínimo, que había certos límites que non se podían pasar e que incluso algunhas forzas de dereita blanquean o seu discurso, porque a min me pasa con forzas políticas de dereita que pisotean os dereitos das mulleres e logo son os máis feministas e me adiantan casi pola esquerda.
Vale? E había certos límites que tal, son os mesmos que calan fronte a isto que a mí me parece do século pasado, é dicir, é tremendo. É tremendo. Da TVG eu non me esperaba nada, pero si de algún medio español, máis progre, si del Diario. O mellor haberá que agardar a que alguén de Galicia teña algún tipo de papel na capital do Estado para que curioso, para ¿no? rascar aí, ¿no? Bueno, a min aquí tamén me gustaría botarlle un cable ás mulleres do PP de Galicia, non a todas seguramente, pero sí a moitas, porque sí que me consta que están incómodas con esta situación, que estiveron incómodas e que siguen incómodas con esta situación e que non teñen, por desgraza, o poder suficiente para que as cousas muden no seu propio partido. Ningún partido está libre diso. Ningún partido está libre. Pero agora que estamos falando do caso concreto de Alfonso Villares, pero sí que hai casos nos que eu creo que calquera muller que militamos en unha organización política estamos libres de que non che saio do lado. E é moi doloroso. Sí. É moi doloroso. Sí. E a nós no Benega nos ten pasado e temos, eu creo que afrontado as cousas como se debían afrontar, non? Cando foi o caso dun exalcalde denunciado por unha presunta agresión sexual na que nos posicionamos claramente coa víctima. E non foi fácil, non foi nada fácil. E te pon no espello, pois supoño que a vos porá como xornalistas no espello cando algún compañeiro que ti queres fai algunha machistada e demais, pois a nós tamén nos pasa algún compañeiro de organización que tú estás vendo e dices, isto non é gracioso, amigo. Vale, ben, pero que o caso do conselleiro me parece tan aberrante a despedida, as declaracións do director xeral contra a violencia machista, a propia conselleira de política social, de igualdade e de política social. Eu, de verdad, que estou patidifusa, non? De que pouco lle importamos a algunha xente nesta esquiniña do mundo e canta repercusión tivo pois outros casos que siguen sendo aberrantes, non? Non disculpo de Íñigo Errejón e me pillou completamente, non o esperaba, todo o mundo sabía, flipei. Pero, bueno, non o sei. E o claro que o teñen, no? Cando que empatina da ideoloxía contraria e o búnker que fan, no? De protección e de silencio cando é dos propios, no? Que é negalo. Negalo que, polo tanto, negar a veracidade dunha presunta víctima, no? Si se pode dicir presunta víctima, que presunto é o acto, pero, bueno, xa nos entendemos, no? Algunha preguntiña? Se ninguén máis quere preguntar, ninguén, seguro? Veña, ves? Sempre hai algunha máis. Bueno, moitísimas gracias as dúas, pero moitísimas gracias ao traballo que facedes desde xornalistas galegas, que ao final moitas veces mulleres traballando desde o voluntariado, desde o activismo, gratis, e no momento en que montedes unha consultoría, seguro que isto vai ser un home que espabile e que monte unha consultoría chata. Vale. Facías unha referencia de que vos, xornalistas galegas, nacíades un pouco a rebufo dese 8M do 2018, desa cuarta onda, bueno, que me parece moi humilde pola vosa parte, pero por todos as xornalistas, porque esa onda, eu creo, algo sei, que a meneachedes as xornalistas, sobre todo, porque se o 8 de marzo do 2018 houve unha folga xeral e tuvo a repercusión que tuvo, se as xornalistas, cada unha desde o seu espacio, desde a súa voz pequena, grande, a que fora, non tivera movida esa convocatoria, non tería o pulo que tuvo. E había moitísimas mulleres que levaban anos, as máis maiores, algunhas décadas, sin nunca manifestarse, e moitísima xuventude que nunca saíra á rúa, que xa non cando foi do nunca máis aínda non se manifestaba, e ese ano 2018 saiu á rúa porque desde os medios, desde os grandes, desde os pequenos, desde todos, desde as redes, fixéstedes moitísimo barullo.
E foi un chamamento á mobilización das mulleres e de cantos homes que nos acompañaron tamén, que moito mérito de todo o que pasou despois foi voso. Non vos quitedes importancia. Sí, tes toda a razón, E ademais eu fun grazas ás miñas compañeiras que estaban decididísimas a ir e penso que houve algunha gran presentadora que dixo que non tiña pensado ir e que acabou indo incluso, non? Entón, bueno, sí, ese movimento de las periodistas paramos, que tamén logo foi a xornalistas paramos, logo xornalistas galegas, claro, porque somos as curritas das redaccións dos medios de comunicación. Entón, o día que as curritas non van currar, claro que se notou. Notouse moito nos medios, sí, claro. Sí, ás veces non somos conscientes, non do poder que temos, da importancia que temos, pero claro, se traballamos nos medios de comunicación, facemos o que podemos, pois aí fixemos o que puidemos. Precarizadas pero con voz. Sí, precarizadas con voz, que bonito nome para unha asociación. Alguén máis se anima a preguntarlle algo a Claudia? Non? Bueno, pois entón, nada, despedimos este último faladoiro feminista polo 25 de novembro do Concello de Pontevedra. Eso, Claudia, mil graciñas. Un placer. Grazas a todos e todas os que viñeches, gracias ao Concello de Pontevedra, e, bueno, pois como ben dicía Anabel, ainda non é 25 de novembro é o martes que ven, aparte de participar nos actos institucionais ou demais que haxa de axenda dentro do Concello, pois, por suposto, tamén sair ás rúas e, bueno, pois reivindicar todo o que se falou aquí, ali. Vale, gracias. Moitísimas grazas. Moitas grazas.